Hola, hola, ¿qué tal? Señores, señores, son as 7 menos 10 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Xa sabedes que temos un Instagram maravilloso. Entrade aí, entrade, facedme caso. Colle o móvil, colle. Aí está, @Voltas co Prato. E diredes, por qué? Por que é tan pesado? Porque temos un sorteo espectacular en @Voltas co Prato. Temos sorteo do libro das receitas do Voltas co Prato, que é o libro máis demandado, máis cobizado de toda Galicia, e nós temos un para todos e todas vós. E supoño que os que estades na casa queredes ver as receitas de hoxe. Son chulas, A verdade é que eu estou contento coas receitas de hoxe. Así que imos chamar as dúas cociñeiras que me acompañan hoxe. Que pasen, por favor, Estefanía Colmeiro, Coque Fariña. Un aplauso para elas. Vamos. Bueno. Pois aquí tedes a Estefanía Colmeiro e a Coque Fariña, que supoño que están estupendamente ao estar ao meu carón. Por suposto, están. Eu estaba toda a semana agardando este momento. Verdad? Sí. Eso que esta semana empezou onte el lunes. Pois dende onte. Supoño que estás ben, non? Sí. E Coque Fariña, como estás? Eu estou encantada de estar contigo, pero máis de estar con Fanny. De estar con Fanny, verdad? Sí. Xa, non sei por que sabía que me iba a caer algunha así. Tiña un pouco a idea. Como sempre que ven Coque Fariña temos que ver o seu maravilloso pendente, que neste caso ven ao caso co programa de hoxe. Que traes hoxe? A ver se sabes que vamos cociñar hoxe, adivina. A ver se sabe a xente que imos cociñar hoxe. Isto é un spoiler en toda regra, Sí. Sí, señoras e señores, parece que ten espiña. Sí. Así que Ten a ver espiña, que nos ten trae espiña. Ana de Lugo. Hola, boas tardes, son Ana de Lugo da Asociación A Muralla e veño aquí a Voltas co Prato a ver se os cociñeiros me enseñan a facer a xarda de outra maneira. Eu solo facer ao forno con unhas pataquiñas, a ver se eles me poden explicar algo máis. Un saúdo para todos. Vámonos! Aí está o noso amigo, o Kim Barreiros. Aí está, sí. Sabedes que temos, unha petición especial para os xefes. Además, hoxe temos ao xefe aí véndonos, que é que nos trae a Kim Barreiros para o programa 1000. Para o programa 1000, Ah, que guai. hai que soltar a pita. Sí. Non hai Hai que ir máis. soltando. Hai que ir soltando a pita, sí. Hai que ir Eu soltando. vexo que o xefe está aí dicindo, bueno, a ver, hai que soltar a pita para que veña aquí Tens Barreiros. que falar ti con Kim. Exactamente. Tens que falar con Kim. E hoxe imos cociñar xarda, que a min particularmente Coñécelas. Coñézoa, e gústame moitísimo. E de feito, sabes que é moi famoso, por exemplo, o que falábamos antes do programa, en escabeche, facela en ceviches, que está moi rica. Que está moi... Sí. E a mí gústame moito en empanada. Unha empanada. Como a meu pai. Ao forno. Encántalle. A plancha. Plancha tamén, Rebozada. Ostras. Fritida. O sea... É que coa xarda, que é o que non podes facer con unha xarda? Nada, é que a xarda é perfecta. É perfecto. E además é un peixe bonito. É ben Pois hai feitiña. peixes feus. Sí, non, pero a xarda dá gusto vela. Exactamente, mira que preciosa é. E ademais, Coque Fariña creo que ten unha relación un pouco especial coa xarda, poderíamos decir así. Non sei se chamarlle especial a relación. Sí, é que, a ver, é meu peixe favorito. É tan favorito que o levo aquí. Tes tatuado unha xarda? Sí. Espera, isto podémolo ver, por favor. Ten tatuado unha xarda, non é broma, Sí. Mira, ten unha xarda nunha pota. É un corazón. Sí. Ten unha xarda nunha pota e un corazón. Ostras, claro, que como o seu marido é tatuador. Sí, pero este fixo a miña filla, que tamén é tatuadora. Estás de broma? No, estou en serio. En serio? Sí, está agardando por ti, a ver se vas por ali a tatuarte un día. Se mo fai gratis, sin problema. Bueno, a ver, que ides facer, Coque? Pois eu vou facer a xarda en escabeche, con as verduriñas, Que rico. o salteadiño, cocidinho aquí co escabeche, cun escabeche cítrico, sin vinagre, sen pimentón, o sea que moi ben. E despois con todo eso vou facer unha ensalada. Gústame moito, gústame a idea, porque además, como dicía antes, a xarda en escabeche está moi boa. Está moi boa. Colmeiro? Eu vou facer un guisiño moi mediterráneo. Unha xarda alipreve. Que un machucadiño. Alipreve? Alipreve, sí. Básicamente porque o preve ven significando salsa e ali, allo, leva allo, machucado O sea, con pan. alipreve... Sí. Preve ven sendo... Sí, o preve como aquí. Efectivamente. Preve. E o de ali é polo do allo.
sea, ese machucadiño vai a ser o que engorde o guisiño. que rico. Unha xarda guisada. O sea, cun guiso con preve, cun machucado contra unha xarda en escabeche. Oxe, non voltas co prato. Pois, señoras, señores, facemos xarda, evidentemente, no programa de hoxe. Marchamos con Estefanía Colmi. Veña, vamos alá. A ver, Fanny, contame. Vale, para empezar con esta receita, empezamos limpando a xarda porque vou facer un caldiño, aproveitando que a espiña e Buah. a Mira, cabeza. nunca me deixará de sorprender. Hoxe fun por unhas lubinas. Sí. Fun por unhas lubinas. Robaliza. Robaliza. Robaliza, exactamente. Eu chamolle lubina a de piscifactoría, Bueno, robaliza pues entonces seguramente salvaxe. fose lubina. Vale. Seguramente. No, pero decía que fun por unhas robalizas Sí. e sempre me sorprende a habilidade nas peixerías da xente. Sí. O sea, é unha maneira de ir rápido, Claro, home. limpando o peixe, quitando a cabeza, quitando e descamando, taca, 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 Desescamando. abren, valeiranlle todo. É unha como, pasada, como nas carnicerías. Exactamente, sí, igual. Sí, a min tamén me fascina. De feito, eu sempre o digo, un cociñeiro debería de facer prácticas nunha peixería e nunha carnicería. Ves? Porque é super interesante, o que dis ti, Cortalo, cada peixe, o sea, sí, claro. cada peixe parece que non, pero ten uns cortes, Sí, é como sí. na carne. A ti estás quitando os lombos, non aí? Eu aquí quito os lomos, así vai ser xa un guisiño no que tes xa para mollar, non? Claro. Non necesitas máis que un tenedor e un coitelo e rico, poñerte a comer. É con un guiso. Efectivamente, sin Peixe de temporada. espiñas, aproveitando para o caldiño, Con para caldo. o fumet. Peixe Vale. de temporada, Un peixe azul, Moi rico, peixe azul. en plena tempada e que nos mercados podemos atopar Mira, moi ben de fixadevos que ben prezo. lle quedaron os dous lombos, quedaronlle perfectos, O ideal sempre que o que decimos non é complexo de limpar estes peixes, entrarlle pola cola e Ajá. seguir un pouco hacia a espiña. Polo que sería a columna, non? A Por decirlo columna, así. sí, apoyando o que é o fío do coitelo. Ti probaches algunha vez a limpar un peixe Eu levo destes? fatal co peixe. O sea... Pero porque te levas mal co peixe? No, ou co porque peixe. non... No. Xa- A ver, que vas a A decir, ver, veña, solta o teu chiste de que Pero son un inútil na cociña. No, inútil non. Pero realmente porque non che gusta limpar peixe ou porque non che gusta o cheiro do peixe. No, a min o do cheiro do peixe, a verdade é que me dá bastante igual. Dache Así como hai igual. xente que, por exemplo, o simple feito de verlle a cabeza, Sí. sabes? Xa o leva mal, ou abrilo, eu por eso non, Non. É porque, non sei, teño sempre medo de abrilo mal. Sabes? Que vai a cortalo pasar mal. se o abres Non sei. mal? Pois que te rías de min, como ahora. Veña, vamos a deixar a Estefanía Colmer limpando os lombos e imos con Coque Fariña. Ten unha xarda tatuada esta muller, Unha xarda que lle tatuou súa filla, Sí, sí. Sí, sí. Pois por que? Non te fiabas do teu marido? Porque quería que mo fixera ela tamén. Xa, seguro. Seguro. Sí. Mira. Bueno, veña, contame Mira, como van ser as túas Limpei as xardiñas. xardas tamén, vale. Salpimenteinas e agora vounas pasar pola tixola, vale? Un pouquiño. Con pouco de fariña. Un Vale. pouquiño de fariña e así, pasala. E despois, nada, volta a volta, unha vez que estén, quitoas e aquí poño as verduras. Ah, Vale, de verduras teño allo porro, cabaciña, zanahoria e cebola. Vale, entón entendo que aquí, donde estás agora pasando a xarda, vas facer os cabeches. Sí, sí, Vas a aproveitar, desglasar todo, non? Claro, Sacar así todo o que queda tes aí todo. pegadiño. Que rico. Non imos perder nada de sabor, nada de nada. Aquí non se tira nada, Nada, bueno. Aquí non se tira nada, que estes días que non estiven, moita xente preguntoume a pregunta máis recurrente deste programa, que é que facedes coa comida? É o que máis me preguntan sempre, que facedes coa comida? Pois que pensan vostedes, señores e señores, que facemos coa comida? Comela, Comela. comela. É así, comemos, non tiramos, comémola toda. Sí, bueno, ademais hai moita xente para comer aquí, Sí, no, sí. Polo que sea, ao público gustalle comer. Sí, o público e todos estes E que todo o están por equipo aquí. e demais, sí, gústalles, sí. Ole, que guai, moi ben, gústame así enfariñadiña, moi ben. Mira, Sí, sí. corteina así, quitei as espiñas. E pois hai outra cousa, que a xarda contraese moito, verdad? Cando Sí. metes na tixola, vai así, yuca. Pero é maravillosa a grasiña que ten e Sí. agora está entempada, hai que aproveitala. Sí. E bueno, eu son de Caldas, que é a terra das empanadas. E ali en empanada, vamos, meu pai soña con ela, xa cho digo. Home, é un pouco aventurada, xa, a túa afirmación é un pouco aventurada, vivindo en Galicia e dicir Caldas é a terra da empanada. pero non sei se ti comeches as empanadas de Caldas, son diferentes, Porque ali metemos o peixe caspiña, o polo co oso. Xa. Son... Bueno, pero
Ahora vai vir a convidada, que é de Lugo, Amén. que tamén é terra de empanadas. E a ver que che di ela. Sí, bueno, é que é verdad, tes razón que Galicia é terra de... Claro. Galicia é terra de comer. Eso é, eso é. Bueno, vamos chamar a convidada de hoxe a ver se teñen as mellores empanadas, porque para comer Lugo, que pase, por favor, Ana de Lugo. Un aplauso para ela. Ole. Ven por aquí, Ana. Ven por aquí. Ven por aquí. Hola. Hola. A ver, Ana, que tal? Como estás? Ben. Estamos aquí co debate das empanadas. Que empanada é mellor, a de Caldas ou a de Lugo? A de Lugo. A xa. Que ibas a decir ti? Sí, É de sí. Liscos moito mellor que Olha, a de nada. Liscos está buenirma, A de Liscos, tedela que facer en Caldas, ves? É que eu penso que todas as empanadas están boas. Xa. Eu non sei que Todas pasa. están ricas, Todas. pero a de Liscos... Eso é verdade, eso é Os verdade. gallegos somos moito de Moito de carne pan. de cocho. É certo. E a xarda en Lugo, que tal se vos dá? A ver, para a zona da Mariña supoño que mellor para o interior. O interior non tanto, non? Non moito, Ali polo non. Miño non... Non se pilla ningún ollo. Non se pilla ni a primeira. Hasta hai poucas troitas agora. Sí, é verdade que por troito non hai moita. Digo eu, o de comer a xarda en escabeche, como está facendo Coque, non sei se... Eu nunca fixen. Non? Ah, pois tes que probala, Tamén é xa algo verás novo. que rica. E o escabeche que tal se dá? Bue. Espero que la mo explique. Pero non digo facelo, comelo. Ai, comelo sí. Ah, De comer sí que entendo. vale. Más de Como nos comer gusta que de a nós. facer. Moi ben, como nos gusta a nós. Pois, parece que non está todo É perdido. que claro, para eso vimos a equipa que os cociñeiros enseñen. Exactamente. Porque son moi bons. Exactamente. Sí, Entonces sí, sí. hai que vir para aprender. A mí E aparte gusta. de eso tamén, comprar un libro. Exactamente. Comprar o libro da Voltas co Prato. Dillo aí a Galicia, que lle quede claro. Dille. Que todos os gallegos compren un libro de voltas co prato. Un aplauso Se para Ana, non por favor. botas, Un aplauso para Ana. Un aplauso. Vamos Que eu con vou Estefanía buscar Colín. a Santiago para É non verdad. quedar seguido. Tira, vamos con Fanny. É verdad que esta muller non é broma, Esta muller veu á presentación de Santiago de Compostela porque non había libros, estaban casi esgotados. Claro. Chegou e colleu 6, así. Colleu 6 Para que non quedarme sin eles. Que non mos leven. Que non mos leven. Veña, dalle, Fanny, porque vexo que tes moitas cousas aquí Pois marchando. ten almendras Ana, aí e eu vou todo. facer un guiso moi mediterránea esta receta porque Sí, a saber miña xo. receta é unha xarda con ali preve. Quere decir que este guisiño vai a ir con un machucadiño, engordado así o caldiño, destes de mollar pan. Teño marchando aquí un caldo a base de cebola, cenoria, allo porro, loureiro e vou a meter agora as espiñas de limpar a Sí, para xarda facer o dentro caldo. para facer o caldiño, vale? Isto é truco moi de cociñeiro, non? Verdad O que dos sí? caldos. O do caldo, verdad? Isto non Dá é moita truco, isto é sustancia. trucazo. Isto é truco de... Trucazo, vamos. Isto dirías ti que é un super consello, Isto é un super consello. que é pedir o chollo, Veña, o chismo, o cacharro. ese mesmo. Quero pedir? Ese cacharro, ese Pois entón chollo, chisme. sabes que tens que mirar a cámara e decir, ponme o cacharro. Pome Como cacharro. Conta, Fanny. Conta. Trucazo. Por que truco? Para estas receitas de guisos de peixes, un bo caldo a base dunhas verduras que teñamos na nevera, como pode ser unha cenoria, cebola, allo porro, loureiro, e sobre todo usar as espiñas e as cabezas para facer os caldos. No caso de o peixe azul, é mellor non usar a cabeza. Eso deixámolo para os peixes brancos. Por qué? Enturbian máis os caldos. Ah. Os peixes azuis teñen máis sangue e enturbian máis os caldos. Entón, E sen a hai que cabeza. Tes que lavala moi ben. Trucazo, para lavar moi ben as cabezas e as espiñas, auga, xeo e un pouquiño de vinagre. Como sabe esta E así muller, limpa o que é a sangre. Porque a Como sangre dá sabores amargos, que non nos interesan nestas receitas. Este é o super consello de Estefanía Colmer para facer eses caldos, que Eses están moi caldos, ricos, sí. moi ricos. E agora vexo que tes por aí tamén améndoas. Amendoas para Torrándose con allo. torrando con allo, que isto vai a ser para o Para machucar, ¿no? machucado. Ole. E aquí teño mexilón abrindo, mexilóns abríndose, que lle vou engadir tamén a este guisiño. Ostras. Que outro trucazo é os caldos que usemos de abrir uns croques, uns mexilóns, os aproveitemos Ajá. tamén para engadirlle despois no guiso do peixe, no chup-chup, Porque lle dá o ese saborciño, caldiño, claro. porque lle dá ese saboriño. Intensifica ese sabor a mar. Pois Ana de Lugo ten que dicirme se queda coas empanadas de Lugo ou se leva unha destas receitas do Voltas co Prato para a cidade da muralla. A min gustame moito estas receitas, pero así é todo, vou che dicir, como a empanada de Lugo nada.
Bueno, mira, por si Pero acaso... viñen aquí para aprender. Por si acaso queres pensar, vou te mandar a zona Tenemos que de probar a seguidores, empanada de Lugo. Veña, un aplauso para Ana de Lugo, que está connosco na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Señores, hoxe cociñamos xarda, cabala, rincha, correo, verdel, un peixe con a che de nomes fermosos e moita mellor pinta. Mirade que exemplares. Temos que aproveitar cando as hai, case sempre, dende a primavera ata comezos de outono. A xarda é un dos peixes máis populares da rexión atlántica e péscase dende hai miles de anos. Francia é o país que máis captura, cunhas 30.000 toneladas cada ano. E aquí tampouco foi mala cousa en 2024, con casi 28.000 toneladas. Aí estivemos, loitando. A xarda tamén é interesante polo seu prezo. Hoxe mesmo mercámola pois máis ou menos a 4 ou 6 euros o kilo nos mercados. Así que ide pescar tamén ali, porque nos mercados hai moita xarda. Quedan fantásticas ao forno, a grella ou en escabeche. E se queredes facerlle festa, consultade, como sempre, as datas deste ano en Marín. Pero se preferides cociñalas, podedes probar estas propostas das nosos cociñeiros. Lembrade, contarnos que tal vos parecen en @voltascoprato e ollo todo o mundo porque temos un sorteo maravilloso, activo, no noso Instagram. Aí está, ese tachán, o tachán dos sorteos. Outra vez, por favor. Que ben queda, o tachán, outro tachán dos sorteos. Sí. Imos con calque fariña. Venga. Mueve pescado. Venea. Mira. Desglasando, dando sabor, dando estilo, clase, elegancia. Moi ben, Agora teño as verduras pochadiñas, un pouquiño de sal, un pouquiño de pimenta, e vou facer o xabeco. Pero eu quero tamén o aparato ese... Pon... Espera, que te temos que ver a cara. Que é o que queres? Pon... Queres o chollo, o chisme, Quero cacharro? chisme, Entón, quero un chisme. Se tes un super consello, tes que mirar a cámara, témonos que quedar moi quietos, mirando, é que ti nunca usaches. Non. Vale, tes que quedarte moi quieta mirando a cámara e dicir, ponme o cacharro. Ponme o cacharro. Espera, ahora. Super consello. Aí está. Para facer un escabeche, unha parte de aceite e media de cítricos. Vale, neste caso vou usar viño e zumo de laranxa e de limón, pero pode ser vinagre, viño e vinagre, todo o que queiras. Entón, o superconsello é unha parte de aceite, despois media parte de viño e media parte de zumo de limón. Sí, ten que ser a mesma cantidade de... Bueno, claro, sí, ten razón, unha a mesma parte, despois cantidade, media e claro. media. Sí, Vale, a mesma cantidade, mira. Vale, Un pouquiño de hola. viño e o zumo. Hola. Agora Wow. que poche aquí, Atención, porque este é un escabeche igual non moi habitual, non? Porque é moi suaviño, pero queda moi rico, e para o peixe é maravilloso. a min gustame porque creo que vai quedar así un pouquiño aceitosiño. Aceitosiño, E a min gustame que quede así o escabeche, E despois sabes? dache o sabor do limón, Sí. da laranxa. Se che gusta o limón, buah. Ai, gustan Sabes moi unha- chismes. Ah, o cacharro está chulo, verdad? Sí. É un invento da... Pois moi ben, moi ben. das xefas. Moi As xefas ben. de repente dixeron, vamos poñer un cacharro aí. É moi guai. E ti tamén tes aquí froitos secos. Sí, uns frutos secos porque vou facer unha ensalada, entón poñémoslos por riba. Vale. Ostras, estades moi lanzadas, Estamos, é que... Gústame este martes, 22 de abril. Está ben. Sí. Está ben, ademais non chove, un día bonito. Non chove, estase ben. Ahora estábase poñendo o día así un pouco. Bueno, pero ben boa semana. Eso sí. Entón, Mira como cheira. sí. Que pasa cos escabeches? Que moitos están sempre mellor ao día seguinte. Sí. Non sei se este tamén. Este tamén, de Vale. feito, este é mellor deixalo, pois, como mínimo, media hora, 40 minutos. Repousar. Repousar. Vale. Moi Pero ben. bueno, eu teño outro, xa que fixen fai un pouquiño. O sea, tes a trampa. Sí, teño a Tes a trampa. máxia. Para que Sí, este sí. repousado, este bo para... Claro, porque se non quente, ca leituga non queda ben. Claro. Vale, moi ben. Ya Entón, vou ahora botar isto colocas. por aquí, que se vaya así enchoupando un pouquiño. Claro, porque hai que recordar que esta xarda simplemente pasáchela, Sí. tampouco cociñaches aí Non, moitísimo. volta e volta para que Claro. se selle un pouquiño. Volta e Agora volta. vaise facendo aquí, Exactamente. collendo o sabor dos cabeches. Volta e volta con fariña, exactamente. Hola. Sí, Que chulo, Ti crees que irá a Fanny tan ben como a ti? sí, seguro, Fanny é maravillosa. Molaba tamén que dixeras, non creo. Para meterte un pouco con ela. Non, eu quero a moito. Bueno, pues nada. Pois xa o digo eu. Non creo que Fanny vaya tan ben. Vamos ver. Veña. 4 vellos mariñeiros. Moi ben. Que tal, cañotas? Contoche como vou? Sí. Como llevas dicindo a Coque que nada, que Fanny. Eu, mira,
Teño unha cousa moito mellor Dime. para dicir sobre a túa persoa, que o saibas. A ver. Porque, señoras, señores, atención, este domingo 27 a 1 do mediodía, en Catoira, na Biblioteca Municipal, Estefanía Colmeiro presenta o libro das receitas do Voltas co Prato. Un aplauso para ela. Gracias, Viches? gracias. Pero Ademais, presenteite ben. pero atentos. Estará Estefanía Colmeiro, pero tamén estará Fran Cañotas. Bueno, tamén podedes aplaudir se queredes. Sí, sí, gracias. E atención, porque tamén vai estar Don Xulio Mato. Don Xulio Mato, Sí. Dios lo teña na súa gloria. Xulio. Dios lo teña O na súa domingo en gloria. Catoira, Bueno, podemos aplaudir tamén a Xulio, por si Sí. ainda que non este, veña. Era bo home. Era bo home. Veña, vamos falar do guiso, eso. Domingo 27, este domingo, vaya, Este en Catoira. domingo, en Catoira. A 1 do mediodía, estamos ali presentando o libro do Voltas co Prato na Biblioteca Municipal. Guiso por partes. Hoxe, martes, guiso. Aquí, o caldiño, 10 minutos, que ferva así despaciño e apagamos e retiramos. Vale. Vale, entón, xa... Vale, espera, polo a facerse hasta que rompa a ferver ou non? Sí, os caldos, a ver, os caldos de peixe que rompan a ferver, pero unha vez que rompan a ferver hai que deixar unha cocción lenta, Vale, sempre. vale. Porque senón ferven e empezan a salir impurezas e Cousas das que non deberían. espiñas, cousas Vale. que non nos interesan, que nos dan amargor. Vale. Un caldo rico de peixe, suave, despacio, uns 10 minutiños, entre 10 e 20 minutiños ben. está ben. Este caldo de peixe o que fixen foi cortar unhas pataquiñas así en lascas moi finiñas e metinas aquí a cociñar co propio Jova. caldo do peixe. E tamén llevo a engadir o que che comentaba, o caldo de abrir os propios mexilóns. Os mexilóns non lle engadín nada máis que foi o mexilón, puxen ya a tapa, que se lle pode meter un pouco de viño e metemos ya ahora este caldiño así escoado. Fua, como vai estar isto, Fanny? Vale. Vai estar ben, E vou dar un toque de alegría. Un aire. Un aire de alegría. Vamos a meter un par de chiles, un pouco de alliño e vamos a dar tamén un pouco de saboriño e de coloriño con un pouquiño de azafrán. Guerreira, Ai. É guerreira, Que estas son estas pequenas cousas que lle dan... Que lle dá o toque, non? Esos Que lle dá o matices, puncho. ese punchi. Que dá esa idea. Ese sí. Esa idea de... Ese punchi que ten cañozas, Ese punchi, pois... consíguese na cociña con estas O sea, pequenos... esas cousas son o cañotas da cociña. Sí. Gústame. Ese moi ben. rollito. Pois imos coa pregunta de concurso de Estefanía Colmeiro. Atención, como se chama a túa receita? Xarda ali preve. Si din ali preve xa está. Xarda ali preve. Si din ali preve xa está. Ali preve. Ali pebre. Ali preve. Preve ou pebre? Pebre. Estás dicindo preve todo o rato e resulta Sí. que é pebre. Bueno, son un pouco gangosiña, así como a ti. Estamos ao mismo nivel. Ali pebre. Sí, pasamos a misma... Ali pebre. Sí, ali 664-483-49, chamado a Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Como se chama a receita de xarda De xarda de Estefanía Colmeiro? ali pebre. Moi ben, Ali pebre. Moi ben. Ali pebre. Algo aprendín esta tarde. Ali pebre. Aí Ali está. pebre. E estou abrindo os mexilóns. Ti sabes limpar mexilóns? Sí, pero vale facer ti. Mira, eu... sí, porque isto de que te cheira así a man a peixe non che gusta, non? Eu sempre me axudo unha cuncha contra outra cuncha para quitalo, sí. Isto creo que o fixo xa... hai nada, hai un par de semanas creo que o fixo Begoña. Me parece, Bueno, o sea, ademais exactamente igual, Pero estas son estas pequenas cousas que, ainda que repitamos moitas No, veces, no, veñen moi están por ben. repetir, están por repetir, sí, sempre veñen moi ben. E o de quitarlle as barbiñas. Correcto. Tamén, porque a mí un Pero mexilón con barba non. A mí non me gusta. As barbas, porque hai xente que llas corta Sí. e hai xente que tira e llas Que tira saca. Ti e que dis? rompe. Que se o faz despaciño podes tirar e se non cortar. Porque claro, ti, si tires, podes levar medio mexilón para fora. Claro, Se eres a un ver, pouco bruto. pero... A ver, a cociña ao final tamén é facela con amoriño, sabes, Sí, con sí, un sí, cariño, non facelo así ao bruto. Sí, sí. Entón, se o faz despaciño, bueno, Mira, sabes que están nos chamando de Lugo, e non sei se é para falar da empanada ou por 50 pode euros. ser. Eu teño que probar esa empanada. Vamos preguntar, a ver. Ángeles, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas. A ver, Ángeles, contame se a empanada de liscos é a mellor empanada que hai no mundo mundial ou non? A de xardas pacha tamén moi boa. Ah, sí que sabe, Atención, atención. Falou Ángeles e falou ben. Falou ben. Dixo que a de xarda estaba moi boa. É certo, a de xarda está moi boa.
É certo, é certo. Pero ti hai algunha máis que che guste? Xa que estamos falando das empanadas de Lugo, supoño que haberá algunha que che guste. A de liscos tamén está boa. É que a de liscos é sustancia, Eso é sustancia con sustancia. Ese é material, Eso é material. Galicia. Esa é Galicia, Galicia. Bueno, veña, pois Ángeles, por 50 euriños, dime como está cociñando, como se chama a receita que está facendo Estefanía Colmeiro de Xarda no día de hoxe. Xarda lisebre. Moi ben. Genial. Bueno, non sei o que dixo, non sei o que dixo, pero gustoume. Moi ben, un aplauso para Ángeles. Genial. Ángeles, A moi ben. intención, Sí. non sei se dixo aliprebe ou alienxebre. Non importa, Ángeles. Alienxebre, gustoume Genial, alienxebre. a mí tamén me Moi gustou, ben, estamos a tope contigo. Ángeles, un bico moi grande, vale? Vale, igual. Parabéns Biquiños. polos 50 euriños. Chao, chao, ata logo, ata logo. Gracias. Pois aí está, a alienxebre. A linxebre, sí, é moi noso. Tamén é moi noso, sí, É moi alienxebre. unha receta do Mediterráneo traída a Galicia. Exactamente. Vexo que tes aí pan, supoño que é para o machucado, Para o machucado, pero agarra un momentiño. Sí, no, pero entendo que é para o machucado, non? É para o machucado, Moi ben, entendes pois ben. imos con Coque, Fariña, a dos pendentes, de xa. Eu non quixera ser o peixe do pendente de Coque, putaría moi teso aí, eh? Sí. Mira, como está. Mire, multiplicouse por dous, eh? Fíxate como está aquí a xarda e aquí que xa leva como unha horiña. Vale, atención, temos dúas cousas que ver aquí. Sí. Atención, compañeiros, xente que estades na casa. Temos unha xarda que está cociñándose ainda. Cociñándose, está Se moi cociñando. lento, moi lento. Ves, e aí tedes na bandexa esta de aquí que xa leva un tempiño. Claro, entón está como máis curadinho. Correcto, curouse, está máis duriña, Claro, non? está. Exactamente, sí. Xa se ve tamén que o escabeche está como un pouco máis ligado, Sí, non? sí, Moi e ben, despois, eh? miremos, facer unha ensalada, poñerlle as verduras en escabeche, que son riquísimas, a xarda por riba, e uns froitos secos torradiños aquí. Que ti vas lanzada, eh? Lanzada, trouxen unha cousa, mira. Vas, ostras, Sabes que iso, es que isto? iso? Isto collino na miña terraza, nunha maceta que teño uns limóns. Espera, eso temos que ver, enseño, no, aquí, enseño aí, Mira, enseño aí. aquí. Esto temos que ver, eh? Atención Galicia, isto. Sí, mira. Fixade, no, quieta aí, Pero quieta, aquí, mira, que o vexan aquí que No, se... estás ben aí, non te movas, estás ben aí. Mira. Hola. Eso que é? Isto é caviar cítrico. É un limón que cando o quitamos aquí, mira, fai unhas boliñas. Vale mira, botar. mira, queres probar unha boliña Bota destas? boliñas, sí, mira, fixadevos. É moi ácido. Claro, A é ver. que estoupa na boca, como caviar. Xa ule moitísimo. É que é unha maravilla. Pois Ostras. na miña terraza nunha maceta teño. Ostras, Comproume miña sogra na feira e teño ali nunha... Boa, pero unha boliña xe toda a boca, xe trrc, Claro. sabes cando o ácido xe fai que... Pois cos peixes, cos mariscos é maravilloso. Ostras, por ole riba, moitísimo, moitísimo. Moi ben, esa xe na maceta na terraza. Sí, unha planta pequeniña que venden nas feiras. Perfecto. Super fan, gustoume. Sí. Bueno, vamos a falar co público de Voltas co Prato. Imos con Ana de Lugo, a muller defensora da empanada de lisos. Aquí está. Ai, Ana. Pero despois pastilla para o colesterol. Sí, é que é o que ten. A empanada de liscos é boa. É boa. É sabrosa. Sí. Pero digamos que para o corazón non é o mellor. Non. Pero mira, eu sou maior e mira que ben estou. A ti, claro, eu como, mira, outro día, é que a mí, por exemplo, fai moita gracia a miña abuela. Pois miña abuela mandaron a ir a do réxime, non, da Seguridade Social. Sí. E di ela, no, agora tal, non sei que, teño que baixar non sei cantos kilos, e digo eu, abuela, agora xa. Xa, Ti pasou o día. dalle pa diante, e xa, e claro, e fixome caso. Tú dixeche, Sí, abuela, de algo hai que morrer. Ya, exactamente. Mira, estamos vendo aí o dupli, o sea, as dúas imaxes, non sei que che parecen, claro, aí de Fanny só estás vendo de momento as patacas, pero de Sí. Coque xa estás vendo todo aí como está, e a verdade é que o aspecto... Calquera delas ten moi bon aspecto. Cando Sí, sí. as probe, eixe de dicir que me gusta. Ostras, Pero ti tes raíces de Lugo, Correcto. Tes que vir comer ali a Miña empanada avoa, de listo. estaba falando de miña avoa a de Lugo, exactamente. Vamos ver como vai Fanny, pareceche? Perfecto. Pois veña, vamos a dar un aplauso a Ana e imos ver a Estefanía Colmeiro. Tira pali, con Fanny. A ver, pégate aí a Estefanía porque xa está como machucao. facendo machucado. Das amendoas. Taca. Amendoas, nada, sinxelo. Torrar as amendoas. Fritir un pouquiño o pan así na tixola, volta e volta, cun pouquiño de aceite para que torre. E agora a machucar cun mortero
a amêndoa co pan. E isto engorda as salsiñas, as potaxes. Bueno, engordas ti. Pois el sí. Engorda que non come. Engorda que non come. No, que Pero traballo, Como vou comer eu, vou engordar eu. Exactamente. É sano, É sano, no, eso é sano. Isto son É as grasas vegetal, non boas, sabes? claro. Vamos. Sí. Son grasas Sí. saludables. Grasa da boa. Esta é da boa. Todo o que sai neste programa é do boa, Claro Isto que é do sí, bo. empezando por ti. Exactamente. Non E pensei... lle botamos o guiseño, Aquí non hai un presentador malo, non hai unha cociñeira. Mira. Non hai unha cociñeira Ui, mala, que non hai un pinta. prato malo, Que non hai xente nada. mala. Aquí está todo bo. Fixadevos o Aquí está todo bo. machucado que acaba de Bueno, meter ti esta con muller. Estefanía Agora, te xocas a xa. bomba. Sí. Que vas a decir que non. Hola, mira. Cortamos así o peixiño É en unha trozos. experta limpiando peixe. Vos fixadevos Eu que estuve estamos... vendo desde lá que eu ben que o limpaba. Sí. Que Ti fíxate, pasada. Ana, que levamos 30 minutos de programa, quedan menos de 5, e está E nada. botando agora mesmo o peixe. E hoxe Sí, sí que esto- non hai truco, cañón. Non hai Iba truco a decir, ningún. isto non hai truco. Porque aquí tamén tendemos moito, eu que sempre digo, a sobrecociñar os peixes. Ai, Os peixes sí. teñen que ser ao final do guiso Sí, sí. e darlle, nada, 2-3 minutiños. senón non queda rico. Se non sécanse, Sí. perde todo a gracia, todo o peixe sabor. ten que... Sí, ten Pois que mira, eu vou quedarse. te dir unha cousa. Vai pensando en empratar porque quedan 3 minutos de programa. Dame tempo, non te Eso, preocupes. tranquilo. Esto Bueno, é vamos, vamos a dar un aplauso Tranquilo. preventivo. Venga, un aplauso preventivo. Os Vamos con fusilados. Coque Fariña. Vamos para. Pégate aí a Coque, por favor, Ana. Mira, eu estou A ver. aliñando estas leitugas cos Ui, que cabeches. fresquito Tras. pobrao. Vale. Verdad? Ahora Ahora- pobrao. Poñemos, que está- era cebola, Sí, sí. allo porro, cabaciña, zanoira, todo así. Oh, mira, vamos facer unha pregunta de concurso para a xente que está na casa, 50 euriños en xogo. De que é o escabeche que fai Coque Fariña? De que é? Cítrico, Si sablo. Sí, De que? cítrico. Moi, de cítricos aí está. 664-483-419. 50 euriños en xogo, chamade a voltas co prato porque repartimos cartos. De que son? De cítricos. Bueno, de que é? De cítricos, os cabeche que vai Coque Fariña. Vamos ir á zona de probar, veña. Tira, palo. Vamos, palo. Va a probar. Un momento. Non lles deches tempo ningún, Ponte pobres aquí, mulleres. ponte aquí, aquí no medio, aí. Non é que lles dé tempo eu, é que lles ten que dar tempo a televisión. claro. Entón, se a televisión lles dá tempo, É elas... por meterme contigo. Elas, porque xa sei, me gusta elas non meterme chegan. contigo. Que lle vou facer? Ala, Bueno. vou empezar xa, non perdo tempo. Tes aí o escabeche Está xa- cítrico de Coque Fariña, así que vaille dando xa, porque estáche montando aquí o prato. Vaille dando. Sí, é mellor que vai empezando por o frío, mentre sí. o outro en frío. Correcto, non? porque xa está aquí Estefanía Colmeiro, Eu dando de viña aquí candela ao coa seu, tixola. non queda nada. Fixeche ben. Que rico. Isto na tixola na mesa. Imos a Marín. Josefa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Que tal? Como estás? Estamos ben, moi ben. Moi ben, así me gusta. Veña, por 50 euriños quero que me digas de que é o escabeche que fai hoxe Coque Fariña. O escabeche Sí. de sarda frita Pero e frutos secos. Pero o escabeche é dunha cousa que fai na boca. Ademais, Limón. vale... E naranja. Valeume, un aplauso, veña, valeume, limón, valeume. Xa está, Josefa. A resposta eran cítricos, pero váleme, con limón váleme. Bueno, Váleme perfectamente. Parabéns polos 50 euros, vale? Vale. Veña, un bico grande, Josefa. Chao. Gracias. Hasta loguiño. Chao. Adiós a Josefa. E agora sí que, Ana, xa probache os dous? Moi ben, e creo que che está fervendo na boca, verdad? No, Que collín unha espiña. Pois imos alá. Ana de Lugo. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Por dous. Xa. Este pobrao ya este põe ben. Xa, pois tens que escoller un. Estefanía. Estefanía Colmeiro, aí está, con ese giso na súa xarda. Bueno, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega, vémonos pasado mañán, porque mañán hai debate do Estado da Autonomía e non hai a voltas co prato, así que o